Vamos probar un pouco de maxia, Alex. Vale. Abracadabra. Non, Eva, non funciona. Tes razón, Alex. Imos á cama. Vale. Eva, onde están os nosos animais? Non, xa non están. Que é ese ruído? Imos comprobar. Escoitas iso, Alex? Sí. Mira, un tigre. Meu Deus, Que facemos agora? estou assustado. Os xoguetes cobraron vida. Sei que facer. Veña. Imos alimentar os animais e convertelos de novo en xoguetes con esta variña máxica. Esa é unha idea brillante, Eva. Vale, Alex, aquí está o plan. Eu lanzo o pau para distraer o tigre e ti convérteo nun xoguete. Vale. Gatiño, gatiño, queres algo de bisté, gatiño? O es gatiño, gatiño? Alex, fixécholo, hurra, o tigre volveu. Mira, é un hipopótamo. Sabías que os hipopótamos case só comen plantas, aínda que tamén lles gustan como lambetada? Vamos aproveitar este momento. Hipopótamo. Imos coller este mono. Yubi, imos colocalo. Os mandriles son os monos máis coloridos, con caras brillantes e traseiros de arco da vella. Os elefantes abanican as súas orellas para refrescarse como ventiladores incorporados fresco, non? Os elefantes pulverizan auga para refrescarse e limpar. Atrapeite, elefante, mira este pequeno elefante. Elefante. Escoitas iso? Debe ser algo grande. O un osiño simpático. Parece realmente famento. Deberíamos alimentalo. Os osos gustalles moito o peixe. Sabías que os osos poden cheirar a comida a máis de 20 millas de distancia? Como cheirar un bocadillo desde outra cidade. Só mira. Imos guardalo. Benvido de novo, Sr. Oso. Meu Deus, unha xirafa. O seu pescozo é tan longo.
As xirafas teñen os pescozos máis longos, ata 2 metros de longo, máis altos que a maioría dos adultos, non si? Oh, algúns perderon as varas máxicas. É hora de xogar cos meus xoguetes. Oh, probemos as varas máxicas. Abracadabra, boom. Bing, bang, boom. Non funciona. Ei, Eva. Ei, Dasha, biches a miña vara. Sí, pero non funciona. Onde están os meus xoguetes? Alguén levou nos fuches ti, Eva? Non, pero hai pouco atopei a miña vara. Dasha, teño que dicirche algo, a casa está. Que foi iso? Mira eses monstros. Eva, non podo creer que perderas a vara. Que facemos agora? Oh, teño unha idea. Teño a vara. Veña, Eva, veña. Grazas, Eva, foi moi genial. Non hai problema, Dasha, pero prométeme que non collerás a miña vara de novo. Eva, ven unha serpe xigante. Dame tanto medo as serves. A min tamén. Eva, usa a tua vara. Que serpe tan grande. Imos poñela no seu sitio. Serpe. Este el león e rinoceronte parecen moi agresivos, cambiémolos rápido en xoguetes. Imos poñelos rinoceronte e león. Por fin, xuntei todos os meus xoguetes. Crocodilo, como chegou ata aquí? Agora sí que este é o último xoguete. Só sonhei eu, Eva. Alex, imos aprender feitos interessantes sobre os animais. Está bem, imos facelo, Eva. Eva, esquecemos un xoguete. Imos buscalo. Veña, veña. Espera, Alex, escoitas ese son? Sí. Isto foi intenso. Ven, que imos facer agora? Temos que volver converter os animais en xoguetes. O sei, imos atopar unha variña máxica. Gran idea. Veña. Eu. Sei, podemos simplemente crear unha variña máxica. Veña, Alex, imos. Perfecto, imos cortalo.
Máis rápido podo escoitar os animais. Boila a nosa variña máxica. Espero que funcione. Imos. Alex, escoitas iso? Sí, é tan aterrador. Quen pensades que é? Un león, un tigre ou unha pantera? Este é un león branco. Wow, así é. Os leóns brancos son tan raros que durante moitos anos a xente pensou que só eran un mito. O seu pelame branco provén dun xene raro chamado xene inhibidor de cor. Está ben. Alex, son tan adorables. Quizáis podemos quedalos. Non, Eva, non podemos. Temos que volver convertelos en xoguetes. Está ben. Son tan adorables. Necesitamos atopar máis imos. Imos. Esta é a cebra. Sabías que as cebras teñen raias únicas como as nosas pegadas digitais? Ademais, as cebras son moi boas corredoras, así que mellor empecemos a correr. Hora de devolverte. Este é o gorila. Os gorilas son os primates máis grandes do mundo. Oh, wow! Os gorilas comunícanse con máis de 20 sons diferentes. Os gorilas son super fortes. Poden levantar cousas 10 veces o seu peso. Os gorilas poden aprender a lingua de signos, usar ferramentas e resolver problemas. Imos devolverte aos teus xoguetes. Este é un oso formigueiro. Os osos formigueiros adoran os insectos. Normalmente comen formigas e termitas ata 30.000 ao día. Non teñen dentes. Usan as súas linguas longas e pegajosas para coller todos os insectos como un aspirador. As súas linguas son super longas ata 23 polgadas. Hora de volver aos demais xoguetes. Mira isto. É un polvo xigante do Pacífico, o polvo máis grande do mundo. Pode medrar tanto como un coche. Os polvos poden cambiar de cor, textura como rochas, area e algas. Oh, mira, realmente cambiou de cor. Oh, está mollado. Estas son alpacas. As alpacas son herbívoras. Son tan amigables que ás veces non lles gusta estar soas e ás veces escupen. As alpacas escupen cando discuten sobre a comida ou o espazo. E mira, hai un koala co seu bebé. Os koalas teñen garras afiadas e extremidades fortes que os axudan a subir ás árbores moi ben. Un bebé koala, chamado Joy, nace do tamaño dunha fabilla. Que bonito! Os koalas dormen ata 20 horas ao día. Podes crer isto? Este é un camelo. Os camelos son grandes bebedores de auga. Poden beber ata 52 galóns de auga de golpe. Os camelos poden levar persoas e suministracións en viaxes polo deserto. Fai moito calor, pero os camelos poden soportar temperaturas moi altas e nunca se queimarán polo sol debido ao seu pelo groso. Imos levarte de volta cos teus amigos. Eu! Encántame o meu xoguete de dragón. Oh, o meu xoguete de dragón está vivo. Afou.
Ai, meu Deus! Que fai isto aqui? Aterrador. Isto não parece um dos meus xoguetes. Eva, este é o meu novo joguete de dragão. Graças por salvar-me. Biches isso? Este é um cavalo Clydesdale, uma vaca. Os cavalos Clydesdale podem ser tão altos como um jogador de baloncesto e pesar como um coche pequeno. Podem tirar de vagões muito pesados, ferramentas agrícolas e incluso carruagens cheias de gente. As vacas podem ser muito grandes e pesar também como um coche pequeno. Os seus corpos são muito poderosos. Ei, T-Style, para! Necesito convertê-los de novo em xoguetes agora mesmo ou senão romperão todo. Este é um dragão de Komodo. Os dragões de Komodo são os mais grandes. Lagarto na terra. As suas colas são tão poderosas que um golpe pode derrubar a um animal grande inteiro. Ademais, cheiram com as suas línguas. Podem correr rápido, nadar bem e incluso escalar árvores. Sim. 9, 10, 11. Sim, recolhimos todos. Rapaces, imos facer un pequeno cuestionario para ver se lembrades os nomes dos animais e os datos sobre eles. Qual é o nome deste animal? Este é um leão branco. E agora, qual é o nome deste animal? Assim é, rapaces. Este é um osso formigueiro. E qual é o nome deste animal? Este é um polvo gigante do Pacífico. Alex, que é isto? Pensei que recolhimos todos os animais. Não sei, Eva. Rapaces, sou eu. Enganei-vos. Oh, pícaro. Eva, Alex, sabias que os crocodilos podem dormir com o olho aberto? Não o sabia. Isto é tão divertido. Espero que aprenderas muitas coisas interessantes hoje. Este Carnotaurus é incrível. O Velociraptor é tão chulo. Isto é genial de verdade. Que está passando? Non te preocupes, teño isto baixo control. Ai, non. Caixa, Alex, correde. Caixa, Alex, non vos preocupedes. A variña máxica converterá de novo o dinossauro no xoguete. Onde está a túa variña? Ai non, perdina. Non te preocupes, queda aquí. Non, é demasiado perigoso. Ten cuidado. Este é o Herrerasaurus. Foi un dos primeiros dinosauros descubertos. Viviu hai máis de 230 millóns de anos. Era pequeno, pero rápido e perigoso. Xa teño a miña variña. Que ben! Sí. Viva! Rapaces, imos devolver estes dinosauros. Dasha, Alex, imos buscar todos os dinosauros. Pero lembrade, con esta variña máxica podemos converter calquera dinossauro nun xoguete. Semella perigoso pero divertido. Está ben, imos facelo. Imos cazar monstruos. Onde está el? Onde está o dinossauro? Escoitaches iso? Vaya, este é o Quetzalcoatlus. Vaya, non era un dinossauro, era un pterossauro.
Tiña o tamaño dun pequeno avión. Ah, sí. Isto é moi divertido. Este é o Mayungasaurus. Tiña un fociño curto e moitos dentes. Tiña un pequeno corno na cabeza. Imos devolverte agora. Este é o Velociraptor Blue. Ten unha franxa azul ao longo do corpo, así foi como obtivo o seu nome. Ai, non! Imos devolverche, dinosauro. Hora de volver a onde pertences. Vaya, este é o Corrigosaurus. O seu nome significa lagarto casco. Tiña unha gran cresta que parecía un casco. Xa te teño. Cantas cousas nesta parede. Este é o Borealopelta. Tiña moita protección, moi chulo. Imos devolverche, dinosauro. Estou construindo un refuxio para que ningún dinosauro poida alcanzarme. Este é o Interopter. Este dinosauro non existiu. Foi feito nun laboratorio. É un dinosauro vilán, aterrador, intelixente e absolutamente salvaxe. Imos devolverche. Estou xogando a un xogo. Este é o Piroraptor. O seu nome significa ladrón de lume. Os científicos creen que estaba cuberto de plumas. Este raptor era pequeno pero rápido. Sí. Sí. Este é o Suniceratops. Tiña 2 cornos e era do tamaño dunha vaca. Hora de volver. Este é o Atrociraptor. Era do tamaño dun can, pero nas películas é moito máis grande, só por diversión. Imos devolverche. Este é o Distortus Rex. Non é un dinosauro real. Ah,
Que medo! Distortus Rex foi creado nun laboratorio e é superpoderoso. Este é o Elasmosaurus. Tiña un pescozo moi longo con 72 osos, máis longo que calquera outro animal no planeta. Imos levarte a casa. Este é o Yanchuanosaurus. Pode chegar a medir tanto como un autobús escolar. Imos buscalo. Sí, así mesmo. Este é o Geniodecteserus. Parécese a un mini T-Rex. Este é o Carnotaurus. O seu nome significa touro comedor de carne por mor dos seus cornos. Mira os seus pequenos e adorables brazos imos. E aí conseguímolo. Eva, Dasha, mira o que atopei. Non. Vale. Vaya, é un mapa do mundo. Vaya, animais. Hola, amigos. Amigos, vide. Hoxe aprenderemos sobre animais de diferentes partes do mundo. Sí. Non, que pasou? Non vos preocupedes, rapaces. Imos recoller todos os cubos xuntos. Sí. 1, 2, 3. Sí.
Bo traballo, rapaces. O primeiro paso está feito. Agora, o seguinte paso é facer animais cos cubos e colocalos correctamente no mapa. Que animais necesitamos facer cos cubos? Lama, canguro, panda, pinguín, oso, lobo, guepardo. De acordo, imos facelo. O canguro vive en Australia. Un dato interesante sobre os canguros: poden saltar ata 9 metros dun só salto. ¡Qué guay! Outro dato curioso sobre os canguros: non poden camiñar cara atrás. Fixen unha llama. Llama miña. Ña. As lamas son orixinarias de América do Sur. As lamas son intelixentes e fáciles de adestrar. Curiosidade en 2. Cando unha lama está enfadada con outra lama, sacan a lingua para expresar o seu desagrado. Así. Excuse me? E que hai aquí, rapaces? Non sabíamos que facer, así que fixemos isto. Ben, creo que nos divertimos demasiado. Agora imos arranxalo. Feito. Así que agora imos colocar os animais correctamente no mapa. Fagámolo. O panda é de Asia. O guepardo é de África. Un lobo. Non, ese non é un lobo. Atopamos un lobo. O lobo vive en Europa. Oso, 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 oso. Los osos viven en América do Norte. Os pinguíns viven na Antártida. Encantanme os pinguíns. Animais do alfabeto. Ei, nenos, cal é o voso animal favorito? Onde foron todos os animais? Teño unha idea. Imos montar o crebacabezas do AFC xuntos. Está ben. Guau, realmente funcionou. Tá, xirafa angolana. Ra de árbore ladra ahora. Ring ding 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 ding, ring ding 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 bam bam bam. Sí.
Galinha. Encántanme as galiñas. Imos bailar xuntos. G. Can. E. Águia. F. Flamengo. Guau. Flamengo. J. Gag. Grandina Marqués. Tai. Vos movimentos, hipopótamo. Hipopótamo. Iguana. Guau. Qué grande. Tie. G. Jaguar. Wow, jaguar. K. ¿Qué? León de Katanga. Guau. León. Loy. LOL. Lagosta. Guay. Lagosta. Hmm. Peixe lua. Um peixe lua. 2. 3. Periquito de Newton. O. Oh, boy. Voy. Pay. Pterodáctilo. Lume. Ta. Panda gigante. Ai, os pandas son tan riquiños. Coello. Preguiceiro.
Espreguiceiro. T. Triceratops. Y. Triceratops. U. ¿Quién es este? Tú, desconocido. V. Foton, buitre. U. Kenja balea. T. Shish Shausaurus. Vaya, Shausaurus. Y. Y. Porco Yorkshire. Oh, porco rosa. Zebra.